Moitas grazas. Galiza necesita un cambio real e o BNG é a garantía dese cambio real. Porque co BNG non vai pasar o que pasou en Extremadura, onde unha forza que se di de esquerdas entregoulle o goberno ao Partido Popular. Pero co BNG tampouco vai pasar o que pasou en Andalucía, onde se conformou un goberno seica progresista para aplicar logo recortes. Porque Galiza necesita un cambio real, un cambio que poña fin ao peor goberno da historia de Galiza, un cambio que faga do goberno galego un dique contra os recortes, un cambio para ter un goberno galego que plante cara á ofensiva centralista e antisocial do goberno Rajoy. Un Rajoy que agarda que se celebren as eleccións para seguir co recortes, pero os pensionistas galegos teñen o dereito de saber antes do 21 de outubro se vai recortar as pensións como ten preparado. Un señor Rajoy que veu a semana pasada a Galiza para decirnos que grazas a Feijó Galiza capeou mellor a crise que ninguén. Escoitachedes ben. Grazas a Feijó, según Rajoy, Galiza capeou mellor a crise que ninguén. A quen yo di? Os 113.000 galegos e galegas que engrosaron as filas do paro desde que chegou Feijó. Aos 60.000 mozos e mozas galegas que tiveron que emigrar desde que chegou Feijó. Aos 3.000 gandeiros e gandeiras que viron como se pechaban as súas explotacións. Ás 5.000 pequenas e medianas empresas que tiveron que pechar. Que Galiza coñece Rajoy, amigos e amigas? Que Galiza coñece Rajoy? A da Praza de Touros de Pontevedra mentras fuma un puro. Esa é a Galiza que coñece Rajoy. Que non insulte a intelixencia dos galegos e as galegas. Que patee o país para ver cal é a herdanza do goberno Feijó. Un señor Feijó que intenta meter medo co nacionalismo. Cando que mete medo é como as políticas do Partido Popular están deixando este país. Dio señor Feijó que o que propón o BNG non o quere a sociedade galega, que a Galiza non lle interesa ter máis capacidade de decisión. E dio el que durante todo este tempo estivo xustificando a súa incompetencia dicindo que Galicia non tiña competencias. Que lle pregunte a sociedade galega se quere que en Madrid decidan o espolio do noso aforro. Que lle pregunte a sociedade galega se lle parece ben que en Madrid expropien os pequenos aforradores estafados polas participacións preferentes. Que lle pregunte a sociedade galega se lle parece ben que en Bruselas digan que non podemos construir barcos. Que lle pregunte a sociedade galega se lle parece ben que en Bruselas digan que non podemos pescar, que non podemos producir leite. Que lle pregunte, por tanto, a sociedade galega se está de acordo en todos estes asuntos con que Galiza non poda decidir. Feijó dixo estes días: preocúpame que Galicia non sexe un problema para España. Non quere que Galiza sexe un problema para España. Iso é o que lle preocupa a Feijó. Non lle preocupa que España sexe un problema para Galiza, que as políticas do Estado estén arruinando o noso país. Preocúpalle Madrid, non lle preocupa Galiza. Eu digo yo, señor Feijó, desde aquí, que non se preocupe, que se tranquilice, porque como decía Castelao, nós non somos separatistas, son eles os separadores,
Son separadores cando se esquencen da austeridade para dilapidar diñeiro público para intentar acabar co galego no ensino. Son separadores. Son separadores. Son separadores cando recentralizan o ensino para impoñer un modelo antisocial e segregador. Son separadores cando negan o dereito de Galiza a vivir do seu traballo. Son separadores cando negan o dereito dun pobo a poder decidir o seu futuro. Amigos e amigas, agora tamén hai quen di que o prioritario nestes momentos non é defender e reforzar o autogoberno, avanzar con paso firme cara a soberanía nacional. Agora hai quen di que o prioritario é defender unha saída social á crise. Pois eu digo-vos que defender e ampliar o noso autogoberno, avanzar cara a soberanía nacional, é necesario e imprescindível para facer posible unha saída social á crise. Mirade, no Estado español estamos vivindo unha ofensiva centralista. A dereita está usando a crise como pretexto para intentar impoñer o seu modelo. Un modelo que no económico conduce a un reparto aínda moito máis inxusto da riqueza, concentrando o poder económico e a riqueza en poucas mans a costa de empobrecer as maiorías sociais. Un modelo que no social pretende desmantelar os servizos públicos e as políticas sociais. E esa é precisamente a razón desa ofensiva centralista. Necesitan concentrar o poder político para que sexa posible esa concentración da riqueza e do poder económico. Necesitan máis centralismo, impoñéndolle as comunidades autónomas brutais recortes para desmantelar os servizos públicos e as políticas sociais, dado que o gasto social depende das comunidades autónomas. Mirade, a ausencia de soberanía conduce a ausencia de democracia e conduce a ausencia de xustiza social. Conduce o que está desvendo todos os días, a que as decisións se tomen en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos e non teñen en conta as súas necesidades, os seus lexítimos intereses. Conduce a que as decisións sometidos aos dictados dos grandes poderes económicos responsables desta crise. Por iso, en Galiza, avanzar cara a soberanía nacional é imprescindível para facer posíbel unha saída xusta, unha saída social á crise económica. E só pode defender a soberanía unha forza política soberana. Como escreveu Celso Emilio, non virá de fora remedio ou esperanza. E o BNG non necesita voar con as emprestadas. Amigos e amigas, o BNG non necesita voar con as emprestadas, non necesita de tutelas alleas, non temos os centros de decisión en Madrid, somos soberanistas e exercemos a soberanía, o dereito a autoorganización do povo galego. Amigos e amigas, o Estado español camiña cara unha forte centralización, pero nese proceso non vai estar Euskadi, onde hai unha inmensa maioría social que reclama o dereito a decidir. Nese proceso non vai estar Cataluña, que ateigou as rúas berrando son unha nación. E agora toca a Galiza dar un paso frente, e só pode dar fortalecendo o nacionalismo, dándolle máis forza ao BNG.
Amigos e amigas, como dixo Ana, as eleccións están abertas. Non vos caiba dúbida. É posible derrotar a dereita española o 21 de outubro. O primeiro en sabelo é o Partido Popular. O primeiro que ten claro que pode perder é o Partido Popular. Por eso non ten reparos en usar todos os resortes do poder, en recurrir a guerra sucia, a enluxar. O único que saben é manchar, como fixeron co Prestige, para intentar reter o goberno. Os primeiros que teñen claro, os primeiros que teñen claro que poden perder é o Partido Popular. Por iso recurren eses métodos. Pero teñen un problema, amigos e amigas. E ese problema sodes todas e todos vós. Ese problema é o Bloque Nacionalista Galego. Todo mundo sabe que non se pode desperdiciar un voto, que si se concentra todo voto nacionalista, todo voto de esquerdas no Bloque Nacionalista Galego, será posible o cambio real que necesita este país. Decíamos, decíavos que só saben emporcar o país como fixeron co Prestige. E nos vindeiros días escomeza o xuízo do Prestige. E aqueles días o pobo galego deu unha elección de dignidade colectiva, de dignidade nacional ao mundo. Unha elección de sentido cívico, de conciencia de pobo. A marea negra da incompetencia do desprecio Galiza foi contestada masivamente nas rúas ao berro de nunca máis. E o 21 de outubro, co vosso traballo, co vosso esforzo, o pobo galego vai decir non á marea negra da devolución da democracia, á marea negra da insurrección, á marea negra do Partido Popular. Amigos e amigas, amigos e amigas, xa concluo, non merece gobernar Galiza quen despreza a Galiza. Temos que gobernar nos a nosa terra, o pobo galego e o como ferramenta do pobo galego. Temos que gobernar nos a nosa terra. Porque nos sí que creemos en Galiza, nas súas inmensas capacidades e potencialidades. Porque nos sí que queremos a Galiza. Porque queremos que os nosos fillos e as nosas fillas poidan vivir en Galiza do seu traballo. E porque levamos, amigos e amigas, 30 anos sementando 1000 primaveras máis para este país. Por iso, co vos apoio, é posible. Viva Galiza, viva o BNG. Moitas grazas.